O Club de Piragüismo Verducido está de aniversario, cumpre 10 anos de historia e de moitas victorias neste mundo do piragüismo. Para conmemorar esta data, dende o club organizarán diferentes actos. Un deles xa tivo lugar na pasada noite coa inauguración no Pontellón do Castro dunha exposición fotográfica sobre a historia desta entidade. E a segunda destas celebracións será unha festa que terá lugar o vindeiro 17 de maio. Que contará con andaina, unha regata de dragón aquí no embalse. Depois teremos unha comida popular que será un precio módico de 3 euros e pola tarde teremos regatas e, será unha xornada festiva para todos as familias, para que suba xente de Pontevedra, de Barro e de todos os alrededores, non? Dende a Deputación quixeron amosar o seu apoio e tamén o seu agradecemento a todo o traballo realizado nestes últimos 10 anos dende este club. Un traballo altruísta, un traballo desinteresado, arduo, que fai que teñamos clubs deste tipo, un club como o Club Verducido, que despois destos 10 anos temos que sentirnos orgullosos e orgullosas de todos eles e elas, porque son 10 anos moi frutíferos que tuveron cantidad xa de éxitos. E dende o Concello tamén se uniron a este agradecemento. Anxo Ribeiro deixou claro que o piragüismo é unha gran potencia para Pontevedra. Eu agardo que dentro de 10 anos este club siga medrando, igual que todo o piragüismo da provincia, non? Porque da provincia e, por suposto, da nosa cidade. Merece a pena moito apostar por el. Eu sempre digo ás empresas que teñen que apostar tamén polo deporte, pero o piragüismo é algo moi especial. Estamos en un entorno natural máxico, non solamente aquí arriba, sino tamén na ría. E eu creo que tamén, ademais das institucións, que cada vez máis empresas sean quen de ver neste deporte, eu creo que tamén un espacio onde poder invertir. O presidente da Federación Galega de Piragüismo, pola súa banda, lembrou o traballo ben feito deste equipo pontevedrés. O traballo e a línea é boa, hai que mellorar nese aspecto do club tamén a facilidade que os rapaces tamén se acerquen e podan vir máis á instalación. Nese caso tamén, nestes días, comentaba o presidente, vais a condicionar a pista para poñer tamén aí, non para que fagades licencia por fútbol ou baloncesto, sino que se van poñer tamén unhas canastras e tamén aí, para que os chavales tamén se acerquen máis, o xogo tamén atrae para que se acerquen a nosa modalidade, a modalidade do piragüismo. Tamén unha cousa que decía a concellera, que estamos facendo tamén nestes anos, que é darlle tamén un pulo ao coñecemento da nosa modalidade para a ciudadanía. O piragüismo estará de actualidade nesta fin de semana coa celebración da Copa de España de Maratón, unha cita que terá lugar en Pontevedra e que contará coa presenza de máis de 700 participantes, dos cales máis do 50% son galegos.